Vale, boa tarde a todas e todos. Benvidos ao terceiro acto desta segunda Semana da Patria, organizada conxuntamente por Galiza Nova e o Bloque Nacionalista Galego na comarca de Vigo. En primeiro lugar, dar o agradecemento á Librería Cartabón por prestarnos este espazo. E, bueno, e tamén as grazas a Manuel Mera e a Monse Prado que veñen aquí a dar esta charla. Bueno, como todos saberedes, Manuel Mera é o director da Fundación Moncho Reboiras. Vai a facer aquí unha pequena síntese das consecuencias socioeconómicas do que supuxo a entrada de Galiza na zona euro, é dicir, na Unión Europea. E Monse Prado, que deputada no Parlamento Galego, membra da Executiva Nacional, vai nos facer tamén unha breve análise xeral do que o nacionalismo representou e representa ainda hoxe en día na Unión Europea. Vale, dende Galiza Nova e o Bloque Nacionalista Galego da comarca de Vigo vimos a necesidade de organizar este acto titulado 25 anos de ingreso na Unión Europea, 25 anos de ruína para o pobo galego, pola importancia de analizar con chave crítica o chamado proceso de construcción europea, o cal supuxo un doble xugo, é dicir, unha doble supresión para Galiza e todas as nacións que, como a nós, carecen arestora dun estado de seu. A situación socioeconómica do noso país non só ben determinado polo cadro xeral do sistema capitalista, senón que nela intervén tamén o papel de dependenza tanto política como económica co Estado español, agravado, ademais, no ano 1992 pola forzosa inserción na Unión Europea coa firma do Tratado de Maastricht. Ben, o envellecemento poboacional e a masiva emigración juvenil, o desmantelamento sofrido polos sectores productivos, a precariedade laboral, a deteriorización das condicións de vida e as imposicións en materias que son competencias plenas da Galiza son só algúns exemplos dos resultados da falta de alternativas para Galiza, como as decisións adoptadas buscan atender exclusivamente aos intereses de Madrid e de Bruxelas. Esta dependenza afecta especialmente a mocidade galega, onde só con botar unha ollada cara ás estadísticas, aos datos, vemos como estamos condeados a elixir entre a precariedade, entre a emigración ou entre o desemprego. Na actualidade, preto dun 50% da xuventude fica desempregada e máis de 70 mozas e mozos galegos ao día vense obrigados a coller as maletas para buscar unhas condicións laborais mellores alén das nosas fronteiras, ascendendo a 100.000 galegas e galegos menores de 35 anos as que tomaron esta decisión tras a chegada de Núñez Feijóo á Xunta de Galiza. Vale, isto simplemente amosa a necesidade da autodeterminación do pobo galego, de desenvolver políticas propias que atendan as nosas necesidades e intereses, que poidamos resolver as problemáticas estruturais do noso país. Bueno, tras esta breve introducción, simplemente dar a palabra a Monse Prado, que nos vai a falar desta análise xeral do que supón o nacionalismo na zona euro. Bueno, pois moi boa tarde a todas e todos. Bueno, eu agradecer ao BNG que me convidades a estar aquí, pero moi especialmente a Galiza Nova, porque, bueno, un cachiño de min sempre será de Galiza Nova, non? Inda que sigamos cumprindo anos, non? Eu, o que vos vou a contar non vos vou descubrir nada novo, non? Porque a posición do nacionalismo respecto da Unión Europea pois foi desde sempre pois tremendamente crítica, non? Desde o convencemento do que iba a supoñer para unha nación periférica e unha nación sin Estado como Galiza, unha nación como Galiza que xa é unha colonia dentro do Estado español e que evidentemente trasladando pois parte desa soberanía aínda a outro ente máis supraestatal, evidentemente as cousas non iban a mellorar. Acaba de describir pois un pouco a situación na que está Galiza, non? E podíamos, bueno, botar aquí horas pois facendo un relatorio de que miremos como miremos calquer ítem do país,
pois dende logo non é favorable, non? Eu digo sempre que se nós fóramos un peñasco como a Perexil ou non sei, calquera destes e non tuveramos recursos, non tuveramos potencialidades, pois igual nos podíamos creer ese discurso da dependencia, ese discurso de que non temos posibilidades, de que vivimos do que nos mandan, todas esas cuestións, non? Mais a realidade é que non é así, que temos pois moitísimas potencialidades, logo pois Mera entrará nas consecuencias, non? Pero digo isto porque inda que o que os vou decir non é nada novo, é a análise que ten feito pois o nacionalismo e o BNG pois desde sempre. A veces, como vivimos en este mundo tan inmediato, tan do clic, do tweet, do efémero, do que parece que o de aí media hora xa é pasado, non? Xa nos esquecemos, por moitas veces parecenos, igual os que estamos e as que estamos aquí non, pero falo así un pouco en xeral, pois que as cousas son así, pois porque son así, como se fora unha especie de maldición bíblica de que pois en Galiza temos estes salarios e temos este nivel de desemprego e a nosa mocidade sigue emigrando, pois porque sí, e non nos paramos a reflexionar un pouco de cales son de por qué estamos en ese contexto, non? E se iso é así a respecto da realidade inmediata, algo que a maioría da xente lle queda tan lonxe, non? Como é a Unión Europea, pois máis aínda, non? Porque parece que é algo que está por encima de todos e de todas nós e que nos queda pois lonxe, valga a redundancia, non? E entonces vou empezar facendo así un pequeno unha pequena prospección histórica e claro, 25 anos da entrada do Estado español e co Estado español Galiza na Unión Europea, 60 anos da fundación da Unión Europea, se tomamos como referencia a asinatura do Tratado de Roma, ou pois 66, se imos un pouco máis atrás e falamos do 51, pois onde xa se poñen eses alicerces, non? E entonces, en que momento estamos anos 50? Pois en plena posguerra, non? En plena Segunda Guerra Mundial, en plena Guerra Fría, ou inicio da Guerra Fría, e en ese contexto, pois os Estados Unidos botaron un pulso, por así decirlo, aos dirixentes da Unión Europea. Podemos retratarnos no ano 47 na Universidade de Harvard, non? E había un secretario de Estado, que un nome que os vai a sonar, que é George Marshall, non? Pois que lle dixo aquelo de que desafiaba que os países europeos crearan o seu propio plan para a reconstrucción de Europa, esa Europa que estaba en escombros, en ruína tras a Segunda Guerra Mundial, coa garantía de que os Estados Unidos pois iban a financiar ese plan. Co cal, pois xa estamos falando de un punto de inicio que non é froito pois dun acordo pois entre os representantes, xa non digo das nacións sin Estados, sino dos Estados, necesidade, unha construción, pois necesidade desa reflexión conxunta, de ir a un espazo pois de cooperación, sino que vemos como xa foi creado por arriba. Entonces, bueno, pois esta declaración da orixe ao que logo se chamou o Plan Marshall, non? E onde os Estados Unidos concedían pois 12.000 millóns de dólares daqueles anos 47, finais dos 40, que eran moitos millóns de dólares, pero con isto buscaban un duplo objetivo, non? Por un lado, a maioría deses cartos eran envales para que se compraran produtos dos Estados Unidos, co cal era un xeito de incentivar a recuperación económica dos Estados Unidos despois desa economía centrada na guerra, e outra parte pois importante foi pois con uns xuros subvencionados fundamentalmente pois aos 6 países iniciais dese mercado común europeo do principio, non? E logo había un segundo obxectivo moi evidente e que moitas veces ocultado, que era poñerlle un tapón ou un contrapoder á Unión Soviética, non? A ese espazo socialista que estaba estaba sendo incipientemente un apoio e un elemento para que a clase obreira e moitos sectores da sociedade pois foran reivindicativos e se construíra o que se chamou o Estado do Benestar ou a socialdemocracia, dicir, pois toda unha serie de dereitos recoñecidos àquela altura en gran medida pola existencia pois dese bloque soviético, non? Co cal
fun moi atrás, pero un pouco para que vexamos que non foi, pois, non xurdeu dun xeito espontáneo, senón inducido, non? Un proceso de integración, pois, que desde o seu inicio pois foi en base aos intereses do capital e de xeito de ir creando un espazo que fora servindo pois a esas necesidades de crear un mercado e un espazo onde ese capital pudera moverse con máis tranquilidade, non? Eu, despois, se queremos, entramos no coloquio, digo, para non ir demorarme en estas cuestións, mas é evidente que eso foi así, é dicir, desde o Tratado de Roma, posteriormente aos diferentes pasos que se foron dando ao principio, pois un pouco máis demoradamente, pois en principio eran 6, logo foron ampliándose con entradas de 2 en 2, de 3 en 3, logo no 86 entrou Portugal e o Estado español, logo pois de golpe alá polos 2000 e pico entraron, pois, sobre todo que a caída do bloque soviético, pois entraron moitas das antiguas repúblicas, tamén interés dese poder económico para que, en teoría, dar un pouco de estabilidade, pero tamén lanzar unha mensaxe clara. Mais, bueno, pois todo se precipitou un pouco co que foi o tratado do acto único no ano 86, que logo, pois, bueno, lo sabemos, no 90 cae o muro de Berlín, entonces, bueno, pois esa construción dese espazo ao servizo do capital empezou a acelerarse, decir, nos últimos 30 anos, pois dun xeito moito máis evidentes, non? Unha aceleración, pois sí que foi afondando máis, pois nos eixos fundacionais, que eran neoliberalismo, capitalismo, eu gustame chamarlle capitalismo, porque as palabras significan, non? E cando falamos de neoliberalismo parece como máis suave, non? Parece que suavizando as palabras xa non significan o mismo, bueno, pois capitalismo, un estado máis bravo, máis salvaxe ou moito máis salvaxe, militarismo, non en vano, pois ese cesión na OTAN do cuidado dese espazo do que é a defensa, por chamalo de algún xeito, e logo tamén o federalismo, non? Entonces, os dous primeiros, neoliberalismo, capitalismo e militarismo, pois son consustanciais ao que é, pois, o imperialismo, non? Os intereses do capital sempre van unidos á imposición pola forza, se polos outros mecanismos non son quen de leválos a cabo, non? E logo está tamén o tema de ir xogando, e sobre todo nos últimos tempos, co tema de federalismo. Por qué? Pois porque os estados e as nacións, ou o Estado-nación, según como queiramos chamarlle, que foron onde eses espazos onde se xestou tanto ese desenvolvemento capitalista como o control das poboacións, chegado a este punto, pois xa non lle sirve ao capital, non? Necesitan construir espazos máis supraestatais, supranacionais, para mellor poder levar a cabo os seus intereses, non? Creo que se tuveramos tempo, podíamos ir falando un pouco de cada un dos tratados, esa acta única, Maastricht, a Lisboa, ou logo a Constitución Europea, todos foron pasos onde cada un deles iban establecéndose mecanismos para artellar ese espazo económico en aras e en beneficio, pois, de maiores ganancias, fundamentalmente, pois, para as grandes empresas e para o capital transnacional. Pasos. Primeiro foi a creación dunha unión aduaneira, que foi, pois, ese recipiente, pois, do Tratado de Roma, precedido, pois, da Comunidade do Aceiro e do Carbón. Logo, pois, foiche creando un mercado interno, progresivamente, pois, a total liberalización dos mercados e bens. Como os decía antes, ca asinatura no 86 do acto único, pois aí xa foi ese gran acelerón, non? Onde lle permitía ao capital, pois, disfrutar por fin dun mercado único, unha área formada xa a esa altura por 12 estados. No 92 pois, xa contemplaba a libre circulación de persoas, de mercadorías e tamén de servizos, capitais e persoas.
eso, na teoría, todo foi no mesmo paquete, pero logo, na práctica, vemos cales eran realmente as prioridades, non? Así como no ano 1990 os capitais había libre circulación de capitais en ese espazo conformado polos 12 estados, pois a libre circulación de persoas non se produceu hasta 5 anos máis tarde, é dicir, que meteron no mesmo paquete para que, bueno, pois a poboación pois non se asustara, non? Ou non fora moi recelosa, parecera que era un paquete social, esa Unión Europea que nos queren vender, non? Boa, beatífica, e que está por encima dos estados, e que pois incluso nós a veces contribuímos a esa imaxe, non? Onde imos a denunciar a Unión Europea pois que chame a atención ou a Xunta de Galiza ou o Estado español por non sei que cousas que non cumpleu, cando nunha inmensa maioría pois esas cuestións son incitadas, ou cando non incitadas, sino indo máis alá, forman parte de directivas e de acordos, nunha inmensa maioría das veces tomada pois non polo Parlamento, que sería, bueno, pois con todas as salvedades, non? Pois a institución de representación da población, digo cas salvedades porque é evidente que co sistema que teñen, pois todos somos conscientes que, por exemplo, unha nación como Galiza, a súa nivel de representación pois realmente non é a caída, dun xeito pois que non pasa ni siquiera por ese Parlamento, non? Que é a Comisión ou o Consello de Ministros ou tal, o que toma esas propias decisións. Un proceso que ten tido crises, máis ou menos, unhas máis de calado que outras, pois, por exemplo, cando Francia ou Holanda dixeron non á Constitución Europea, ou o non de Dinamarca e Suecia á entrada no euro, ou non irlandés ao Tratado de Niza. É dicir, polo menos nun primer momento, que logo xa sabedes que lle obligaron a repetir hasta que lle salga o que o poder quere, pois repítese eses referendos, non? O non de Dinamarca ao Tratado de Maastricht, ou pois a actual saída do Reino Unido pois co Brexit, non? Bueno, estas crises non evidencian por parte, cando menos do poder destos estados, unha discordancia en canto aos obxectivos, non? Senón, máis ben, cuestións de representación e de poder, de quen ten máis a sartén polo mango, non? É evidente que esta Unión Europea foi construída en aberta confrontación cos dereitos dos povos e a posibilidade real de participación dos povos en esta construción, e, bueno, pois unha constante intensificación pois do nivel de concentración do poder, chámese económico, chámese político, centralización, opacidade, corrupción, dun xeito pois continuado, non? Outra cuestión inherente a construción desta Unión Europea, pois que é unha construción con un déficit democrático evidente, pero non un déficit democrático que fora producíndose por unha desviación ou por un obxectivo que non fora ao principio e que foi froito de quen estaba ao frente desta construción, non. Un déficit democrático inherente á propia construción europea. Ese déficit parte polo que vos dixen antes, non? De como foi construído, onde se foron tomando as decisións e ao servizo de quen se foron tomando esas decisións, con unha oscurantismo, opacidade e falta de información continua á maioría da poboación. O último, pois, podemos retornarnos un pouco aos diferentes tratados que na súa inmensa maioría foron sometidos pois a votación, non? Podemos falar na parte que nos tocou o tema de Maastricht ou da Constitución Europea, onde o nivel de información era prácticamente nulo, e, por exemplo, no caso de Galiza, a excepción do nacionalismo e do BNG, fixemos un esforzo, non? De achegar pois un pouco unha visión de realmente que era o que estaba en xogo, pois un descoñecemento total realmente da letra pequena, incluso xa non da pequena, senón da grande, non? O podemos falar pois recentemente pois con todo o acontecido arredor do Tratado de Libre Comercio ou do CECA, que os propios propias eurodiputadas, para poder consultalo, tiñan que facelo nunha habitación, sin ningún tipo de dispositivo, sin poder gravar nada e sin poder
trasladar nada do que ali lía, non? É dicir, estamos falando dunha construción duns entramados realmente por arriba e ao servizo pois dese gran capital onde non hai absolutamente ningún interés de que a maioría pois da poboación pois teña esa información. Déficit democrático na medida en que ten un executivo pois super poderoso, un parlamento pois tan débil que non pode determinar cuestións fundamentais como pode ser as leis onde se establecen pois as políticas económicas ou a política monetaria. É dicir, nada deso o Parlamento Europeo pode posicionarse a respecto dese tipo de cuestións, non? Ou podemos falar pois, do Banco Central Europeo, unha institución única exclusivamente ao servizo pois, dese capital, onde, pois, por exemplo, como temos denunciado en numerosas ocasións, non pode facer préstamos directamente aos estados, sino que está para traballar ao servizo pois, da banca privada, e é esa banca privada a que logo fai eses préstamos con interés evidentemente lucrativo, non? Chegado a este punto, e digo porque eu quero ser o máis breve posible para logo, si queremos entablar un diálogo, non? A pregunta que nos podíamos facer é pois se esta Unión Europea é reformável, non é reformável, ou, pois, como nos queren facer creer determinadas instancias ou determinadas organizacións que moitas veces, bueno, pois, se chaman de esquerdas, pois que gobernadas por outras organizacións políticas, por outras persoas, pois podría cambiar o enfoque, non? Bueno, eu digo que pois que non, que esta Unión Europea non é reformável en tanto que está construída con estes alicerces que dixen dun xeito pois, moi somero, non? Basada exclusivamente para beneficio de construción de un espazo económico ao servizo pois dese poder económico europeo e non europeo, non? Na medida en que moitas desas grandes corporacións teñen patas pois nos Estados Unidos, na Unión Europea e en outros espazos, en tanto que non se derruben eses alicerces, non hai reforma posible, non? Evidentemente o problema non é Europa, digo porque moitas veces cando nos din que non somos anti-europeos, o BNG, o nacionalismo non é anti-europeo, podemos falar pois da nosa tradición europeísta, o que somos contrarios a esta construción da Unión Europea de costas ao pobo e de costas ás nacións e aos povos que conforman esa Europa, non? Co cal, en este momento, pois, o que tocaría é facer pois, unha elección, non? Soberanía política e económica para tomar as propias decisións e que esas decisións vayan en beneficio pois, dos propios povos, como é o caso de Galiza, ou seguir vivindo pois, neste réximen supraestatal, concesión de soberanía continua en institucións pois, supraestatais que nunha parte importante pois, non se somete ni siquiera ao criterio de que sean votados pois, pola maioría da poboación, con unhas élites pois, que non foron elexidas ni siquiera de acordo a esas regras democráticas das democracias burguesas nas que estamos inseridas, non? É dicir, xa ni siquiera eso, xa non, por non ir máis alá. Co cal eu digo tamén con toda clareza pois, que é preciso non cair en esa ilusión ou espellismo de creer pois, que esta Unión Europea, gobernada, como decía antes, por forzas progresistas ou de esquerdas, sería diferente. Igual que o problema do Estado español non é se está gobernada pois, pola esquerda ou pola dereita, sino que o problema do Estado español a respecto dunha nación como Galiza non é ese goberno por forzas progresistas ou conservadoras, sino que é o propio modelo de Estado español, a súa propia xénese centralista, excluinte, pois non se soluciona cambiando un goberno, sino cambiando o modelo, a Unión Europea e o que significa de
incapacidade de o que significa que para un pobo como galego poder desenvolver todas as nosas capacidades e potencialidades tampouco se soluciona cambiando os gobernos, sino cambiando o modelo, e para cambiar ese modelo non con parches, non con certos retoques cosméticos de última hora, sino realmente indo á base, ao inicio, e partindo dun plantexamento totalmente diferente, non? Porque os intereses dese gran capital, que é quen estuvo desde o primer momento e sigue estando nos grandes pasos que se foron dando, pois non son conciliáveis cos das maiorías sociales nin cos dos povos. É dicir, mirémoslo como miremos, ou é favorable a uns ou é favorable a outros, non? E dende logo, pois, como sempre mantivemos no nacionalismo galego, a esa Unión Europea do gran capital, pois temos que contrapoñer a Europa dos povos e das maiorías, non? Si sempre o analizamos, é evidente que, como decía antes, pois alá polos principios dos 80, con ese paso que supuxo pois a Acta Única, logo Maastricht, que nós temos simplificado pois moitas veces nos gobernos de Thatcher ou de Reagan, non? Que foron pois esa gran revolución capitalista neoliberal, onde pois ese poder con mayúsculas que dera un paso atrás pois despois da Segunda Guerra Mundial, e con ese contrapoder que supoñía pois a existencia da Unión Soviética, chegada a esa altura, pois xa, bueno, tiñan os datos, fixeron as súas análises de que era recuperable esa cesión, que eles sempre consideraron esa cesión dese estado do benestar, e que, por eso, puxeron en marcha pois ese acelerador de toda unha serie de medidas no papel, e máis logo pois na acción social, non? Con tamén, hai que dicilo, con esa socialdemocracia europea pois desertando tamén pois desas posicións de defensa teóricamente das maiorías sociais, da clase traballadora, e que veu andar pois o panorama actual, onde pois parece obvio que esa ofensiva do capital está actuando con toda a virulencia, non? E todas estas cuestións que a excusa da crise pois nos intentaron e convenceron, pois, infelizmente, non? Unha parte moi importante da población, e unha parte tamén moi importante da clase traballadora, pois de que era necesario, de que, bueno, pois aquelo debíamos por encima das nosas posibilidades, o público pois é derroche, é insostible, bueno, todo ese argumentario que tamén foron colocando paseniñamente, non? É dicir, con eses pensadores e pensadoras colocados estratégicamente en tertulias, en universidades, en espazos onde se crea opinión, e que, pois, de momento ganaron algunhas batallas, non? Ganaron certas batallas das palabras, certas batallas incluso das ideas, e que é evidente pois que temos que poñer toda a carne no asador pois para tentar darlle a volta. Eu creo que a estas alturas ninguén xa estará na inocencia de pensar que todas as medidas que implementaron durante a crise de eliminación de dereitos que costou tantos anos acadar, non? Porque aquilo é evidente que nada foi agasallado, senón que foi froito do traballo, do esforzo pois da clase traballadora, que non teñen ninguna intención de revertilo. Digo porque a veces falamos con persoas que parece que viven en esa especie de ensoñación, onde van o 13 de non sei que ano vai acabarse a crise e imos volver automáticamente a esa fase previa, non? É evidente que non vai a ser así, e eu remato xa para pasarlle a palabra a Mera, de que, bueno, pois alrededor do Día da Patria pois é unha data moi boa para que
os nacionalistas e as nacionalistas reflexionemos a respecto de por que seguimos reivindicando que somos unha nación e que desa reivindicación teñen que derivarse pois dereitos políticos consontes a ese título, que non é máis que nós poidamos tomar as nosas propias decisións e non pois estar en este marco pois onde as decisións as toman outros e non en beneficio evidentemente noso, sino no seu propio beneficio. Moitas gracias. Boas noites, agradecer a Galiza Nova e ao bloque que me convidaran para falar deste tema. Está moito dito, uns cuantos apuntes, inclusive para que non se nos faga moi tarde e para que logo fagades preguntas e demais. No ano 1987, alá por decembro, máis de 100 e pico mil persoas manifestáronse en Coruña defendendo o agro e daban a razón ao que era a consigna daquel momento do BNG, nada máis que parcialmente. O sea, todas as forzas estaban de acordo con nós, ou moitas forzas estaban de acordo con nós, de que a entrada no mercado común europeo daquela iba a ser a destrucción do agro galego. Pero moi poucas forzas estaban de acordo con nós de que eso iba a traer consecuencias moito máis profundas na economía e na realidade do noso país. Mirando hoxe, 30 e pico anos despois o tema, quen tiña razón e quen non a tiña. No mismo contexto económico, porque senón non se poden entender estas cousas. Na mesma realidade social que é europea e dentro do Estado español, o noso non é un caso único. Pero o certo é que un país como o noso, con a costa que temos, con as potencialidades que ten a todos os niveles, é difícil de entender que retroceder o que retrocedeu a poboación. E iso é, digamos, é o número que ten máis importancia. Porque ali onde hai riqueza a xente vai traballar. Ninguén se vai de un país donde hai posibilidade de traballo, donde os salarios son bons, donde hai, digamos, futuro. Si se marchou unha parte da sociedade galega é porque non tiña futuro. E é verdad que de principio a parte que se marchou foi fundamentalmente agraria, que foi prácticamente expulsada do país, unha parte para os centros urbanos galegos e unha outra parte para fora. Desde hai anos o que está emigrando tamén é xente das propias cidades, cualificada, porque fora queren a xente máis cualificada. Para Canarias pudo ver moita xente da construción, desas actividades, pero para Europa queren cualificados, porque eso significa formalos aquí. Formar unha persona leva moitos anos e moito diñeiro e logo o país os perde, e perde gran parte das persoas, non todas, pero con máis capacidade. Eso non é novo, Eso que fai Silicon Valley, cando dice que eles están pola inmigración, están polos que veñen cualificados, formados na India. Chámalle listo, eso é capital, eso é diñeiro. Entón, no noso país, bordou un dato. A poboación nosa, que xa viña recuando desde facía anos con respecto ao Estado, ali polos anos era do 7 e pico por cento, teño por aquí, vou decir exactamente a porcentaxe, era do 7,33%, e hoxe está no 5,83. Quere dicir que temos 400.000 habitantes menos, 3.400.000, 600.000 habitantes menos que os que teríamos que ter se o desenvolvemento noso fora semellante ao resto do Estado. O sea, non o máis avanzado, nin o máis atrasado, que fora a media. Porque se o comparamos con Madrid, neste período ganou 1,5 millón de habitantes. Me explico? Ali, na mitad da meseta, sin unha gran industria, sin grandes riquezas, sin grandes potencialidades, polo simple feito de que ali se establecen as grandes empresas, que ali está o poder político desde hai moitos anos, e porque representa todo o poder político de eso que chamamos o centro do Estado. Só por ese feito,
aumentou 1,5 millón de habitantes, porque non había outro tipo de riquezas, porque se ti colles Cataluña e dice, bueno, ten desde hai moitos anos, debido a súa historia, a proximidade con Francia, un desenvolvemento industrial importante. É lógico que medrase, porque é moi difícil romper esas tendencias, pero aquí a única tendencia que había era o poder. E ese poder non se terminou coa Unión Europea, senón que se concentrou máis e se desenvolveu con máis rapidez. Eso viña de antes, pero eso se desenvolveu con moitísima máis rapidez. E vos digo máis, se a oligarquía española, se o poder económico español non lle interesara estar dentro de Europa, xa estaba fora. Ni la OTAN, ni nada, xa estaba fora. Hai xente que cree que é unha casualidade, por exemplo, a banca española é importante dentro do Estado español. Aquí xa nos comeron, non quedou nada, nós tuvemos unha pequena banca, a comeron toda. Pero non só comeu aquí, é importante en toda Latinoamérica, é importante en Inglaterra. O Estado español, o capitalismo español ten máis de 1 billón de euros, 1 billón investido fora. E o capitalismo galego, ese que é raquítico que temos aquí, a pesar das grandes penurias do país e porque queren facer patria, nos últimos 10 anos investiron fora do Estado español, non teño as cifras do Estado español, que tamén investiron o sei, pero fora do Estado español investiron 10.000 millóns de euros. 10.000 millóns, tanto como o orzamento da Xunta. O que se fora os países de fora do Estado español nese mesmo período investiron aquí no noso caso 1.600 millóns de euros. Se ve a diferencia, non? Pero ademais non é só que eso significa que se crea emprego fora, que é que o que traballamos nós collen unha parte o capital ese Tamboa, o Añón, o non, todos esos collen unha parte e o investir fora. Eso quere decir que crean emprego fora, pero se miramos a banca galega, en este momento a cantidad de depósitos que baixaron moitos depósitos galegos, que eran moi importantes na banca española, pero xa non é época de Suiza nin de Alemania, pero ainda así a cantidad de diñeiro que temos que está depositado é moi inferior aos créditos que hai concedidos dentro do país. Non me lembro moi ben porque varía. Un caso é 50 e pico mil millóns e 40 e pico mil millóns. O sea, cando lógico é que estuvera a par ou moi cercano, ou inclusive, como pasa noutras partes do Estado, que houbera máis créditos que diñeiro dentro da banca. Entonces, eso é a realidade do noso país. De esa realidade podemos quitar todas as demais. Por eso non é casual que nos teñamos, en este momento, por exemplo, saímos da crisis con 100.000 empregos menos, pero producindo o mismo, porque todo isto ten outra historia, e a historia é que, ademais de desposer o país, de perder poboación, de perder emprego, de expulsar a gran parte do agro, por iso medra, porque hai dúas maneiras de medrar a renta per cápita. A renta per cápita pode ser produto dun desenvolvemento do conxunto da economía, ou pode ser produto de que ti, onde viven 4, botas un fillo e xa tes unha media máis alta, que é o que pasou no noso país. Me explico? Vos direi cousas moito máis tráxicas, e sei que aquí non se pode falar a veces deste tipo de cousas porque é racista, pero non é así, pero son a realidade, e vos falamos da realidade. Puxe, na sociedade galega, un 19% da poboación naceu fora, non son galegos, naceron fora. Non estou dicindo que hai que votalo, estou dicindo que o problema demográfico no noso país é moito máis grave do que pensamos, porque non se trata só que se marchen 100.000 personas, é que ao mesmo tempo entran casi 300.000, moito máis de 300, casi 400 e pico mil personas que buscan, que veñen de lugares onde hai salarios máis baixos, onde hai condicións máis difíciles, e veñen a buscar aquí algún tipo de saída. Parte do resto do Estado e parte de outro tipo de outros países. Todo eso hai que telo en consideración. Por qué? Porque os procesos de integración son máis difíciles donde se pensa, donde hai unha disputa polo traballo. Non sei se comprende, non? Son máis difíciles. Entonces,
todo este tipo de problemas os que ten a nosa sociedade. E todos estes problemas se fan coa Unión Europea. E como me parece que non quero dar máis datos sobre eso, porque eu creo que o panorama é ese, o vemos todos. Hai xente que non o quere ver. O certo é que a Unión Europea, o decía antes Monse, se concentrou máis o capital e se centralizou. Porque o capitalismo ten dúas maneiras de actuar, non só unha, como din moitos. Hai xente que pensa que o capitalismo só concentra o capital. Non, o capitalismo concentra e centraliza. Que quere decir concentra? Quere decir que concentra en determinadas clases sociales e dentro de esas clases sociales en sectores hegemónicos. E centraliza, quere decir que ten identidade territorial. Pero non é só da nosa época, que a medida que foi evolucionando eso se fixo máis forte. En poucas épocas hubo un proceso de centralización económica tan grande como o actual, inclusive con modificacións demográficas en todo o mundo. No noso país tamén, pero con modificacións demográficas en todo o mundo. O sea que non somos un caso especial. Pero ao mesmo tempo o proceso de concentración do capital, que significou? Significou o seguinte, significou que aumentou a desigualdade social, pero moitísimo. Isto empezou en Alemania. Se o país máis rico, por suposto cun socialdemócrata, que foi aquele Schröder, ele iniciou todo o proceso cos plans Hertz, me parece que se chamaban, e demais, todo o proceso de modificación da legislación laboral, aumentando todo o que foi o proceso de precariedade e demais. Se o país máis forte fai eso, todos os demais fan o mismo. E en este momento estamos en ese tipo de situación. Aumentou moitísimo a desigualdade social, aumentou moito as diferencias salariales, e ademais, como aumentou o ritmo de traballo e a intensidade do traballo, hai unha parte da poboación que cada vez máis grande que queda marxinada do mercado laboral, que a necesitan, porque ese sector importante de persoas que están marxinadas do mercado laboral é a mão de obra de reserva. Eso é o que fai baixar o salario. Eso é o que provoca que a xente, cando vai a buscar traballo, está pensando que se el non o colle outro. Ou cando hai unha protesta laboral que se o botan, vai tardar anos en atopalo. Porque os problemas aí que é verdad que afectan moi gravemente a mocedade. E iso é preocupante para o país, na reposición da taxa de natalidade, inclusive no propio futuro do país. Pero quen quede con 55 anos sin traballo, xa quixera ver que posibilidade de vida ten en este momento. Preguntade por aí. Aí hai tragedias familiares, gravísimas. Se poden ver, non se poden ver. Entonces, vivimos, isto é a realidade, todo isto é o mercado común europeo. Todo isto é a Unión Europea, non é outra cousa. E é verdad que non hai guerra entre os países europeos, pero axudaron a desfacer Siria, axudaron a desfacer Libia, destruíron Somalia, non só os yanquis. En Siria hai tropas do Reino Unido e francesas e avións, e deron diñeiro, non só a Arabia Saudí e Qatar, que esos son os que poñen a jeta por diante. E o que pasa en Venezuela, por exemplo, cando un país non va por donde queren, o destruye. Entonces, é verdad que terminou a violencia dentro de Europa, pero se levou a violencia cara fora asociada aos Estados Unidos. A veces hai tiras e afloxas, hai conflitos entre eles, en este momento entre Alemania e Estados Unidos, porque hai unha guerra polos mercados, porque a veces son socios, pero entre os socios hai golpes, porque o problema é quen gana máis. Entonces, isto é a realidade da Unión Europea. Vai mellorar no futuro? Eu non vexo eso. Eu vexo unha reforma laboral en Francia que vai empurrar unha nova reforma laboral cara ao sur. Bueno, non poño o caso de Grecia, que é o caso máis, o exemplo máis grave dentro da Unión Europea de a falta de calquer tipo de solidaridade, inclusive de humanismo. Xa non falo de Lituania, que moitos poñen como exemplo, que perdeu 25% da poboación. Ese país que é exemplar, non sei que, é soviético, non sei que, eso, Lituania, Letonia e Estonia non tanto, perderon o 25% da poboación que tuvo que emigrar. Xa non falo de Polonia, non
vedes o caso de Rumanía. Hai rumanos debaixo de cada pedra e non emigran porque lles guste. Entonces, e no caso concreto de Francia neste momento ven un novo proceso de reforma laboral. Nos vai afectar a nós, porque hai unha competencia polos mercados, e a competencia se dá a varios niveles. Se dá a niveles de tecnoloxía moi avanzada, bueno, ante todo o nivel militar, quen ten o revólver máis grande o que manda. Pero iso funciona desde o principio da humanidade. O digo así con toda a dureza. Despois, quen ten tecnoloxía militar, quen domina en este momento os medios de comunicación e a informática e o conocimiento, porque ademais rouba, non? Porque aquí os que rouban non son os rusos, son os yanquis que son os que controlan a rede. Se foran os rusos serían o país máis avanzado en tecnoloxía civil e non o son. Son en tecnoloxía militar, porque teñen unha herencia en todo isto. E despois outro problema que ten eso, e fundamentalmente quen baixa salarios, porque os países pobres e de economías medias no único que compiten é en salarios. É así. E aí estamos nós. E ademais cun déficit importante cara ao futuro, que antes ainda tiñamos algunhas empresas galegas afincadas no país e enraizadas no país, e hoxe iso non queda casi nada, no sector bancario, nin empresa de outro estilo. Entón, aí estamos ubicados nós. Ubicados, cun difícil futuro para os nosos fillos, xunto ao resto dos europeos. E do mundo, eu diría. Cun cambio climático que é preocupante, con problemas demográficos no mundo que son preocupantes, con guerras que son preocupantes, e cunha economía donde en gran medida é especulativa e delitiva, e que amenaza das armas. Entonces, aquí está metido neste pequeno noso país, metido aí en este monstruo que é na Unión Europea. Que hai de positivo dentro desto negativo? Que hai de positivo? Que por primeira vez o capital non ten salidas para este tipo de situacións, e que cada vez que o crecemento da economía é moi pequeno, e se evitamos que a salida sea das armas, máis tarde ou máis temprano van ter que ceder a única outra alternativa, que é unha modificación do sistema, porque non dá máis de sí. Porque cada vez, se vedes ano que pasa, crece menos, a economía no mundo ten un grave problema, as cuestións climatolóxicas afectan os ricos, non só os pobres, sino tamén afectan os ricos, e son moi graves. E despois hai un problema aí que vemos todos, creo que é un problema importante, que é o aumento da desigualdade, da precariedade e, polo tanto, da contestación social. Pode non estar organizada, pode ser cada vez máis individualista, pero o certo é que a xente se revela frente a este tipo de situacións. Se está organizada mellor, que o noso papel. Entonces, eso, digamos que dentro de todo este grave tipo de problemas e demais, o positivo é que todo isto. Por eso ten tanta importancia e a salida a eso é unha salida no campo social e no campo tamén nacional, porque é a mesma cousa no mundo, por primeira vez. A ver se me podo explicar. Hai anos se decía que o nacionalismo era da burguesía, hoxe as burguesías non son nacionalistas, son todas globalizadoras. Santander é globalizador, Amancio Ortega é globalizador. A ver, deciden un solo capitalista, non quen ten tres patacos. Un solo capitalista globaliza, non hai ningún. En todo caso hai en Rusia eso, porque son grandes potencias, porque se están disputando a través do nacionalismo, están disputando. Entonces, os povos en todo o mundo, en casi todos os países do mundo, ven que é necesario volver a controlar a democracia, lo decía Monse, a economía, que é moi importante volvela a controlar, e o único mecanismo para volvela a controlar é recuperar
o control desde a súa nación, desde a súa identidade, desde o seu grupo humano, que ten un certo grado de homoxeneidade e donde as bases poden ter capacidade de control das cousas, porque canto máis grande o país é moito máis difícil de controlalo, e as elites teñen moito máis posibilidade de exercer presión e dominio. Entón, as entidades nacionales non son casuales, a xente preocupa a súa identidade, a súa cultura, a súa lingua, inclusive no noso país os que non nos falan. É así, porque é unha ruptura dentro importante, e despois porque eso vai, en este momento, esa ruptura e a posibilidade de preservar eso vai totalmente unido á posibilidade de recuperar unha economía solidaria. Eu non sei se vai ser totalmente socialista, pero sí o que vai ter que ter é importantes sectores, os sectores estratégicos van ter que ter un control e un dominio público. O demais teremos que aprender da nosa historia, despois dos fracasos que houbo. Se cadra, non se trata de socializar todo, do que se trata é socializar aquilo que é importante, aquilo que permite controlar a economía, e que a economía non este en máis de 4 ou 5 persoas, e que este ao servicio dos seres humanos. Entonces, eso que nos xogamos en este momento, e eso non o podemos construir a través da Unión Europea. Non é reconstruible, o decía Mons, non é modificable. E se pelexamos por algo, somos europeos, pero antes que europeos somos seres humanos de toda a humanidade. O sea que non creo porque teremos que en todo caso tener sociedades, boas relacións e un mundo distinto, que sei, cos belgas e cos marroquíes, cos argentinos e cos hindúes. Eso é a visión que temos que ternos como aqueles que consideramos que o nacionalismo non é máis que a composición de unha parte máis do que o internacionalismo. Desde a visión dos pobres, das clases populares, non desde a visión dos ricos, dos poderosos e posible, non sei, pero desde os pobres, de xentes comuns que buscan un mundo distinto. Bueno, termino, porque xa digo, vos sabedes que me conoce que cando escribo e eso son moi de números, pero me parecía que se cadra, e eu creo sinceramente que eu sempre fago a mesma reflexión. Antes da Revolución Rusa ninguén sabía que se iba a producir. Antes da Revolución Cubana eles non sabían que un grupo que foron ali á montaña, porque senón habría revolucións por todas partes, non sabían. Non nos desmoralicemos, as cousas cambian moi rapidamente no mundo, cambiaron moitas veces no noso país. Lembrádevos cando aqueles grandes, por exemplo, aqueles grandes movimientos de masas que tuvemos no 2001, creo que foi 2002 e demais, que saltaron polo tema do Prestige, por exemplo, e de logo non a guerra que encardinou con todo eso. Non a guerra nunca hubiera conseguido tanta xente se non viñera detrás do tema do Prestige. Entonces, ninguén de nós sabe cando se vai facer e van cambiar a realidade. Ahora, se non temos corpo social, se non estamos organizados, se non falamos ca xente, se non intentamos de convencela, e se non intentamos, decía tamén Monxe, de dar a batalla ideolóxica e das ideas, non estaremos preparados nunca para o cambio. E se se quere, non sei se hoxe conseguiremos moitas ou poucas cousas, pero se estamos preparados para o cambio, cando se dé, podremos facelo. Se non estamos preparados, nos pasará por diante. Se queredes, vos conto unha historia. Estudiando eu hai moitos anos ali na Argentina, me contaba viñeron, nós estuvemos ali, estuve un ano na Facultade de Filosofía estudiando Socioloxía, e estuvemos 7 ou 8 meses de folga, e nos era na época da ditadura, ocuparon a facultad, nos botaron a policía dali, entón dábamos clases no resto das facultades. Bueno, foi unha experiencia interesantísima, interesante, e viña xente de outros países a conocer esa experiencia.
e entre eles viñeron dúas persoas que eran do Partido Comunista de Brasil, que foron a enviar o partido a unha zona do sur do estado de Paraná, porque se escoitaban que iba a pasar algo entre os campesiños. Entón foron ali e sentáronse ali, falaron co dono das terras, que daquela ainda levaban espingardas, decían que unha vez cando se reunieron co dono estaba con 2 matóns e con seus espingardas ali, e que eles ofreceronse a traballar tamén a terra e co cual tiña que non sei que. Entón ofreceronse, estuveron traballando un tempo e empezaron a facer relacións coa xente do lugar e demais. Entón empezou a haber problemas, pero eles non estaban ubicados, e entón un día viñeron un campesino, sentouse ali e dixo, e lle preguntaron que faz. Non contestou, quedouse ali, despois viñeron outros, e estou unha das maiores revoltas labregas sin que eles entregaran. Colleron e dixeron, mira, vos sodes da cidade, vos van coller 2 ou 3 personas aquí, vos van de levar de novo a Curitiba, porque isto é noso, e o temos que facer noso. Entonces que non nos pase na vida, conto así moi por arriba, que non nos pase na vida os que lle pasou a 3 persoas moi boas, estudiantes daquela, que foron a Curitiba e non se enteraron que comenzaba unha das grandes revoltas campesinas no sur do Brasil. Entonces, para iso, sei que no caso do Bloque non é así, porque si hai unha organización combativa é a nosa, pero sí, para que falo fundamentalmente para a xente que se poda chegar a nós, non? Xente nova e demais, que a veces dice, carai, que duro isto. Nunca se sabe cando pode cambiar, depende sempre de nós, e a este tipo de loitas polo cambio tampouco nunca se lle ponen por veñar tempo, porque xogamos no fútbol, xogamos nós, pero xogan tamén os demais. A cuestión é que sexamos os millores xogando o fútbol. Bueno, moitas gracias. Bueno, unha vez rematadas as intervencións, abrimos unha quenda de coloquio, o sea, se alguén quere facer unha pregunta ou añadir algo, é o momento. Sí. 3 cousiñas. Cando falabas ti, Monse, do que crean estado de opinión, que van a ser pouquinho pouco, que ten a xente, iso penso que é o que temos que contrarrestar nós. O estado de opinión que eles ni crean, é que os conceptos todos que crean e as palabrinhas novas que inventan, nós temos que ver a forma de contrarrestar eso. Tamén ter soltar a nosa visión das cousas, o que opinamos nós de todo, as solucións que nós temos para os problemas. Por outro lado, en canto ao que decías ti, Mera, que falabas do socialismo, que non sería que o mellor non é socialismo, que se chegue, ao mellor unha etapa intermedia sería o cooperativismo, empezar polo cooperativismo, tanto en empresas como mellor en sectores agrícolas, agrarias e así. E que outra cousa que quería? Eran 3. Quería que me deras a túa opinión sobre isto da robotización. Entonces, eu penso que a única solución que hai é o reparto do traballo, o reparto das horas de traballo, porque se temos que producir, necesitas moitas menos personas producindo, vai haber un gran sector da poboación que non ten traballo. Entonces sería, digo eu, ou volvemos a Inglaterra do século XIX, donde unha persoa que ten diñeiro na súa casa ten 20 para un poñerlle o traxe, outro facerlle non sei que. Volvemos a ese tipo de sociedades, porque tamén hai que pensar que é verdad, a robotización pode permitir, non a robotización xe mesmo, as sociedades podían permitir que a xente traballara 5 ou 6 horas e vivíamos todos fenomenalmente. Coa robotización que vai vir, por que hai que traballar? Eu son partidario que traballe todo o mundo, que aquí ninguén recibe diñeiro de todos os que podan traballar,
porque hai xente que non pode. Agora, eso non é o que queremos. Outros lle gustaría que se quedan na porta da casa cada vez que se ergue, como ves nas películas inglesas, esas es que nos pasan, que os ingleses fan moi boas películas, son moi boas caracterizando a sociedade ou non, e caracterizan a sociedade dos terratenientes, e hai moitos que lles gustaría así, que salir da casa, ter un que lle fa, outro que non sei que, sirvientes, un montón. Entón, se cadra queda tamén ese tipo de sociedades se poden dar no futuro se non buscamos outra cousa, pero é injusto e indignante. Entón, na folga do transporte, non sei te acordar de eso, na folga do transporte que dura 120 días, aquela de transporte na Unión, a palabra que máis repetía ali unha muller cando terminou o último día era a dignidade. Cando se lle preguntaron por que estuveron 120 días, ela dixo por dignidade. Bueno, ainda que non me preguntaches a min, digo que a veces este discurso e este problema da robotización e do, efectivamente, enlaza un poquinho ca revolución industrial, non? E aquela oposición do movimento incipiente, movimento obreiro a respecto, pois, das máquinas que sacaban traballo e demais, non? Claro, a cuestión, así moi por encima, que isto daría para horas, non? Claro que en este modelo capitalista, que produzcamos a mesma riqueza traballando menos horas e menos persoas é un problema para a maioría, porque esa riqueza acumúlase cada vez en menos mans. De feito, pois, podemos ver como nos últimos anos, e indo a Galiza, pois as rentas do traballo cada vez significan menos, non? E cada vez, pois, a economía especulativa significa máis e cada vez menos persoas ostentan máis capacidade de riqueza. Entonces, o problema é en este modelo. Por que ten que ser un problema que se xenera, o sea, que haxe que traballar menos para xenerar o mesmo nivel de riqueza e de produtos? Non teria que ser un problema. Se estuéramos nunha sociedade onde a muller, o home, fora o centro buscar o benestar da maioría. Estamos en un sistema onde non se busca o benestar da maioría, senón o enriquecemento dos poucos. Cal, isto parece así teoría, pero porque vemos moi lonxe, efectivamente, pero realmente aí está o tema, non? E aí é onde o que decías ti, o tema do estado de opinión. Efectivamente, é dicir, un dos problemas, bueno, pois non hai tanto, falábamos de que os medios eran o cuarto poder. Hoxe o poder son os medios é o poder, non é... Cando decimos que non sei que medio de comunicación está ao servizo, non é que este ao servizo, é que é o propio poder, non? E aí é onde realmente, pois, radica esa forza tan omnívora, non? E é que cando conseguimos chegar así, de 10 en 10, de 15 en 15, de 20 en 25 e falar destas cousas, a xente, pois digo, hombre, pois sí, xa non digo nos nosos círculos, non? Pero cando, bueno, pois temos oportunidade, porque ven outra, pois digo, pois non co vira dese punto de vista e tal, e facemos reflexionar a respecto. Bueno, estamos falando dun tema como é a Unión Europea, onde estas cuestións que estamos falando aquí, pois quedalle moi lonxe a imensa maioría da poboación, non? Pero cando nos escoitan, din, home, pois sí, pero logo hai un pequeno problema, e é que escoitanlo a nós, ou a un círculo pequeno, pero que logo levántanse pola mañán, poñen a radio, a televisión, o xornal, o outro, e todos o contan do outro lado. Co cal, o nivel de credibilidade dos medios e do sistema, cada vez, en vez de ser menor, pois é maior, porque diversificou. Podemos poñer como exemplo, pois, Antena 3, a Sexta, que son do mismo holding, non? Holding que busca ganar cartos, pero sobre todo busca crear o estado de opinión para que os seus intereses e todo entramado, tanto de modificacións legislativas como por onde van as cousas, vayan na dirección, non? Consigue chegar a persoas por diferentes, é dicir, a Sexta Progre, que non o é, pero digo, non, que parece que é anti non sei que, a Antena 3 con outro, entonces consiguen co mismo objetivo
pero ter produtos para diferentes aspectos da sociedade, pero na mesma dirección, non poñen en cuestión o modelo. Podemos, a ver, sin que ninguén se sinta ofendido se é seguidor ou tal, pois de Wyoming, non? Que ten un nivel de seguimento en outros momentos, ou ainda agora máis do que me gustaría, pois a cadena SER, non? Moita xente ben intencionada, pois como é teóricamente anti-PP, pois xa é, pero que modelo na arquitectura, por exemplo, de Estado ou no social, escoitades algunha vez algunha crítica o que é pois non? Entón, sin embargo, pois moita, xa non digo da nosa base, da nosa militancia bebe dese discurso, co cal o tema de crear estado de opinión é complexo. É complexo, é dicir, e por eso, ainda que alguén, ao principio alguén me decía, un mes de xullo, a estas horas, vimos aquí a amazarnos, non? Bueno, ben, efectivamente, igual teníamos que estar refrescándonos en outro lado, pero é importante primeiro que nós, pois, teñamos os argumentos claros para despois tamén poder defendelos, non? Sin ningún tipo de problema, é dicir, ningún tipo de complexo, porque, bueno, pois, eu creo que agora estamos no momento mellor, pero non hai moito, como que cando non está de moda determinado discurso e determinadas ideas, parece como, hasta que nos costa, non? Sacar cabeza defendéndose. Por eso decía que, pois, alrededor do 25 de xullo, pois, con toda, é dicir, o Día da Patria Galega, temos que reivindicar a Patria Galega, a soberanía e o dereito a decidir fronte a este marco que é o responsable da situación na que estamos, non é outro, non? Entonces, bueno, pois de 2 en 2, de 4 en 4, de 5 en 5, o 25 de miles en miles, pero temos que dar estas batallas ali onde podemos, non? No ámbito institucional, no sindical, no do café, no dos ambientes de traballo, porque un dos problemas é que o nivel de credibilidade do discurso é que non emiten exclusivamente os políticos, non? É dicir, non é, sino que logo o que emite o político escoitanllo ao tertuliano que teóricamente é apolítico, ao carniceiro ou outro repenicando esas mesmas ideas. Entonces iso dalle un plus de credibilidade que nós pois temos que facer tamén masa crítica e, bueno, pois mira, outro día nas xornadas que fixo a Fundación Galiza Sempre, unha das persoas que veu a falar sobre tratados de libre comercio e demais, non? Facíase eco pois dunha cuestión que popularizou Mao Zedong no seu momento, non? Cando falando do imperialismo e demais, se dicía que o tigre de papel é un tema chino, non? É dicir, é de papel. E cando a maioría da xente se dé conta de que o único poder que ten é o que lle damos a maioría, que realmente é de papel, a partir de aí, pois é cando se dan eses procesos e que non sabes en que momento está, pero nese momento en que a xente perda ese medo e se dé conta de que realmente é de papel, non? E, bueno, pois estamos efectivamente nunha situación onde todos os equilibrios son tan inestables, por así decirlo, que nunca se sabe ese aleteo desa bolboreta, non sei que parte do mundo pode causar. Entonces, nós o que temos é que estar, pois, preparados e preparadas para defender o noso, non? Que é o que nos toca. Eu respeto o que ti preguntabas eu creo que o cooperativismo neste momento, como a pequena empresa, ten moitas dificultades e vai ser difícil abrir camiño por aí. E que nos debe preocupar moito ganar a conciencia da xente. Porque se cadra hoxe facer grandes cambios non podemos, pero sí podemos ganar a conciencia que estábamos falando da xente. E eu iría aí, teño dito 1000 veces, e para moitos dirán, pero é unha utopía, sí, pero é unha utopía que todo o mundo está de acordo, inclusive unha gran parte, non só a clase traballadora, sino unha gran parte do empresariado pequeno e mediano. A nacionalización da banca, porque ninguén confía nela, e todo o mundo que ten un carto ali está pensando se mañá o perde, e o pequeno comercio ou un pequeno empresario sabe que está pagando créditos abusivos cando eles reciben o 0% o diñeiro que queiran desde Europa. Entón, a nacionalización da banca, do sistema eléctrico, da enerxía e demais, porque é fundamental para as persoas, e aí se están enriquecendo 2 ou 3 grandes monopolios, o gas natural, bueno, que conocemos todos. E para min o outro todo é todo o que ten que ver con todo o sistema de telecomunicacións. Entonces, esos sectores son mucho máis importantes 50 veces que Citroën.
e son o corazón, aunque parezca mentira, do sistema. Dependen exclusivamente do consumo. Quere decir que si ti mañá unha desas empresas aquí a nacionalizas, que lle te pode facer? Non te pode facer nada. Citroën sí, colla empresa a leva fora. Pero porque o consumo está aquí, depende de aquí. Ti lle quitaches a parcelita e os arruinaches. Entonces, para min son tres sectores que son fundamentales. Hai máis, hai que discutir transporte e demais. E en cambio creo que hai outros sectores que neste momento hai que aprender moito como se move, como eso se comporta no futuro. Como poden ser, se cadra, por exemplo, os intermediarios comerciales, todo ese tipo de cousas, non? Pero esos tres son dos que... E despois porque o problema... Digo isto porque... Non porque falando con traballadores, sino porque a veces, como ahora bastante unhos velatorios, falas con pequenos empresarios e falas deste tema e todo o mundo está de acordo. Cando lle falas de nacionalización, dicen, no, la banca, no sei, iso é outra cousa. Porque os odian, realmente, porque todo o mundo ten problemas, inclusive calquera de nós está preocupado despois do que pasou no Popular, despois do que leva pasado ca banca, pasou co propio Caixa de Galicia, co que está pasando. Quen confía en todo eso? Non hai ninguén que confíe de todo eso. Entonces, aí temos unha gran posibilidad para dar unha batalla e ganala en términos das ideas, porque hai batallas que son máis difíciles de ganar, pero esa sí é unha batalla que en este momento porque eles fixeron todo tan mal que é unha batalla que nos, por exemplo, hai batallas nos últimos anos que se ganaron no campo das ideas. Outra cuestión aplicada, por exemplo, da violencia de xénero, esos son batallas que se ganaron socialmente, non son concesións do sistema, son batallas que se ganaron. Outra cuestión que eso se concrete, se aplique, porque logo, e eu creo que esta outra que decía que son batallas que nós podíamos ganar moi ben. Outra cuestión é que a veces temos unha visión do que propomos, de que temos, si mañá chegamos al gobierno non sei que, xa temos que aplicalo. A xente entende o de correlación de forzas. O que ten que ver é vontade. A persona, as personas comuns, non sei, que formei de pequeniño en Buenos Aires, xente da aldea de Mar, eran moi espabilados. E todas estas cousas se entende todo o mundo. A xente diferencia entre que ti tes un proxecto, tens unhas ideas, queres conseguir unhas cousas, despois ten que ver que tes vontade de conseguila, pero tamén entende se hai problemas e non temos correlación de forzas, se non temos forza suficiente, que se cadra hai que facelo non mañá, se non pasado mañá, e hai que facer dúas cousas. O que a xente non admite é que un se quede a mitad de camiño nas cousas cando pode facelas. Eso sí que non. Ou que un prometa moito e logo non faga nada e non intente facelo, porque o problema non facer nada a veces non se pode, pero a veces nin se intenta. Por qué? Porque a veces hai moito complexo no sentido de como lle vou decir a xente que isto é moi difícil. Sí, hai que decirlo, que non pasa nada. Hai que buscar complicidade. Na política é moi importante, desde o meu punto de vista, buscar a complicidade ca xente, cor demais. Se non hai complicidade, se non se ve todo o mundo protagonista e parte do proceso, se rompe se un se convierte en intermediario, se rompe non sei como decir, eso, non? Eso que fai que a xente vexa un proxecto como é meu. Se rompe ese engado que hai aí tan importante. Bueno, estou liando. A ver, eu tiña 4 ideas así, brevemente, porque son un pouco complexas. En primeiro lugar, en relación ao tema da propaganda que utilizan para defender a Unión Europea, sempre que pretenden vender o seu proxecto, sempre tiran de adornalo, de envolvelo con algo positivo. E na Unión Europea foi o Estado do Benestar, que son ideas diferentes que adornaron o proxecto liberal ou capitalista da Unión Europea coa idea do Estado do Benestar asociado. Entón, é unha estrategia que está moi pensada. Pero bueno, eso é un problema que temos que desfacer esa idea.
esa asociación. Despois, no que decía a Mera de loita de batallas ideolóxicas, eu creo que hai unha condición que ten que ver coa soberanía e máis concretamente coa soberanía económica e coa capacidade de actuar na economía, na política monetaria, é dicir, ter unha moeda propia, que é unha das cousas que temos pendente. Eu creo que para poder ser soberanos de verdade, en algún momento, máis tarde ou máis cedo, teremos que ter unha moeda propia. Creo que é unha das condicións que agora non... Bueno, que non se dan, pero que é unha idea así... que en algún momento tenemos que reflexionar sobre ello. E, finalmente, sobre as movilizacións masivas que comentaba Mera, efectivamente, no ano 2001, 2002 e 2003 tivemos movilizacións masivas, empezaron co tema do lobo, seguiron co Prestige e con Nunca Máis, pero había organización previa detrás, é dicir, empezamos sendo 4 co tema da lobo e ao final fomos 4.000 organizando co tema da guerra, é dicir, a organización eu creo que é un paso imprescindible para poder xerar movilizacións potentes. Seguramente os labregos de Brasil tiñan a súa propia organización, aínda que para xente do Partido Comunista fose invisible, pero seguramente estaban organizados, non foi espontáneo, é unha idea. No, eu coincido contigo neso, non só eso, é que a veces non reivindicamos, no bloque se puderon haber cometido erros ou non, pero a historia da movilización e do combate social deste país non se pode escribir nos últimos, inclusive a defensa da lingua, da identidade, sin esta organización. Non é verdad que houve outra xente, houve outras organizacións que colaboraron e están aí porque non se lle pode quitar mérito, pero bueno, aí como organización principal o bloque ten toda unha historia que eu creo, a veces eu digo que se reivindica moito, porque a veces é preferible aceptar certas autocríticas ás cousas e reivindicar todo o que ten de positivo que por non mirar para atrás, porque entonces creo que, e no caso do 2001 e todo eso, e no 84 a primeira folga que se fixo aquí é porque lle botamos atrevimento nós en toda a primeira folga xeral que se fixo, e éramos unha cousa pequeniña, e aquela xornada de loita e, bueno, tantas cousas que se levan feito aquí no país a todos os niveles, e eso porque había organización, e eu organización e partido. Eu son das persoas, non milito neste momento, son do bloque, non milito en ningún partido, pero eu creo que sí é necesario o partido. Por qué? Porque teñen unha maior homoxeneidade ou deben tela, porque é importante que sempre exista un núcleo duro que tire polas cousas, a locomotora, e iso poderá haber moitos modernismos, moito pós-política e moito non sei que, pero o certo é que é así. E donde non o hai, porque, por exemplo, un dos grandes problemas que hai neste momento en América Latina, que lles permite meter dentro do imperialismo en conflitos como os de Venezuela e demais, é que son partidos, pero en realidad son frentes, non hai partido. Non hai un núcleo, o problema do PSV e todo eso, teñen un problema eles. Pero non é o único país onde pasa eso mismo, son cousas moi amorfas, que aglutinaron moi rapidamente moita xente, e despois cando chegan momentos moi duros é moi difícil, cando un ten que resistirlos, porque cando as cousas avanzan todo o mundo non hai problema, pero nos procesos de cambio sempre hai avances e retrocesos en dente de serra. Cando veñen os momentos duros, entonces eso se cuartea moito máis e pon moito máis dificultoso. Vai ser a gran enseñanza, unha das enseñanzas, esperemos que non sea moi dura, que se saca de todo o proceso en Latinoamérica, non só de Venezuela. Entonces, eu creo que sí, que hai que chamar a xente que se organice e que debata e que discuta, pero que se organice. Non me ría, porque pensei que acabárase, empezaba. No, eu digo porque estamos así, claro, vexemos de frente, parece que estamos un pouco denegridas, non? Así, é evidente que estamos nun marco complexo e que non temos as forzas todas, non? Agora, temos que sacar un pouquiño a paletilla. Este país non sería o que é sin o nacionalismo. Non lo van poñer o noso haber, pero é evidente que non o sería, non? E que
as mobilizacións e demais, pois non son espontáneas, non se levanta a xente un día pola mañán e di, pois hoxe imos a manifestarnos contra... Eso organízase, non? Aquelo de Lenin, estamos no 2017, 100 anos despois, a revolución non se fai, organízase, non? Eu creo que é tan vixente como hai 100 anos, tan vixente como que o nunca máis, incluso os que agora queren ir de campeóns, pois que hubo que obligalos, non? Porque non vían, e bueno, pois había unha organización que sí o vía e que organizou e que fixo que pois que un pobo mostrar a súa dignidade, que logo lle puxeron a ver dos outros, efectivamente, pero eses chutes de dignidade tamén axudan a que un pobo pois siga en pé a pesar das dificultades, non? E nós a veces parece que cousas pequenas, pero incluso no momento actual, vostedes que este país o debate da P9 se estaría dando se non estuvera dando o BNG, non se estaría dando, igual que non se estaría dando o da tarifa eléctrica galega, que parece que ahora todo o mundo o ten, pero máis que descubrir todo o mundo, non, é dicir, ese debate non estaría dando se o BNG non estuvera dando ese debate, e incluso o tema do concerto, non, que hai que escoitar a magníficos líderes como, magníficos líderes, iso aí, pois dicindo que é mentira, que Galicia saliría perdendo, que non sei, cando os datos están aí. Entonces, non conseguimos chegar a todo o mundo con eses datos, non? Porque de facelo tamén estaríamos en un outro momento. Pero sí que hai xente que sin recoñecerlo está aí. E os tempos a veces pois cambian, non? Hai 5 anos ou 4, alguén nos iba a decir que o momento que está vivindo este momento Cataluña que iba a ser Cataluña antes que Euskadi? Non, ninguén nos podía pasar pola cabeza que realmente ese movimento de reivindicación da súa soberanía e independencia, estar botando un pulso ao Estado como están botando, todos pensamos que iba a ser o País Vasco o primeiro, non? Bueno, pero a veces esas pequenas cousas pois conseguiron que callara aquilo de que España nos rouba, e efectivamente, igual que nos rouba a nós, pero a veces pois hai determinados elementos que consigues que a maioría, a veces pois agora, eses movimentos, se non hai organización e se non hai unha base organizada que sepa vertebralos, pois convertiránse nunha manifestación dun día, non? Entonces, complicado, bueno, sí, nunca nos lo puxeron fácil, digo que a veces, a ver, estamos nunha librería, a mí encanta poder falar aquí rodeada de libros. E claro, eu tamén sempre digo isto, cando agora miramos e falamos de Castelao, falamos de Bóveda, falamos do Partido Galeguista, parecenos que aquelo foi, pero claro, despois de ter masivamente o pobo galego votar a favor dun estatuto, 4 días despois, a Bóveda fusilárono, Castelao pois tuvo que marchar ao exilio e aquí non quedou nada. E hubo construir desde frente a unha ditadura e frente aos que desde dentro pois desertaban do que éramos, non? E pois foise construindo cousas e construímos unha organización sindical potentísima neste país, pois que tamén o nivel de movilización que hai en Galiza ou que hai en Euskadi non é casualidade frente ao resto do Estado, onde con estar no tweet, no botón de gústame, pois xa está. E por que sigue habendo aquí nivel de movilización? Pois porque hai un nacionalismo, porque hai unha central sindical e porque estamos organizados, senón, pois tamén nos levarían por diante. Dificultades, sí, pero estamos aí, non? Quer dizer que construíuse pois unha organización sindical potentísima e organizacións culturais e ecoloxistas e demais. E isto, antes decía Mera, que nos sirva de lección, pois eu creo que tamén ten que valer de lección que temos que ter instrumentos como as institucións, como pancas para cambiar as cousas, pero temos que ter construído por abaixo, non? Porque o poder actúa con instrumentos moi potentes, entonces por arriba non temos eses instrumentos, non? A ese nivel de potencia. Ora, pois o que temos é unha inteligencia fantástica, entonces, fagamos esa combinación de construamos por abaixo e tamén buscando pancas, non? Entonces, eso, a veces pouco a pouco, de repente das unha carreiriña e consigues un sprint, pois porque consigues que o traballo que parece que non dabas chegado, de repente ves que sí, e outras veces das 2 pasos atrás, e colles carreirilla e fantástico. Estaba ali o compañeiro. Non, simplemente replicarse que dixeches
despois de o fuxilamento de Bóveda, despois de que se fora a Castelao, non quedou nada en Galiza, quedaron moitas cousas. Non, home. Quedou Galaxia, estamos nunha librería, e Galaxia é do ano 40 e tantos, 50, e quedaron os irmáns Illa Couto, e quedaron moitas cousas, é dicir, moita organización hubo, despois de aquelo, non é, o Bloque non inventou a organización da viña de atrás. Eu digo simplemente para que non, entonces me expliqueime mal. Quixen decir que parecía, quixen decir que parecía que non quedaba nada, decir, porque había unha dictadura e parece como que sufriron moito. Claro, a ver, non. Expliqueime mal, pero digo, como organizado, pues quedaba pouco, non? E parece que todo, o himno ou outro xurdeu fora, parece que, bueno, que e con todo o respeto, aquí quedaron cousas e logo hubo que construir contra algunhas das cousas que quedaron aquí. Eso tamén é así. E hoxe non é o mellor o día, pero hubo que construir cousas a pesar dos que estaban aquí, en algunhas cousas. A pesar, porque, bueno, pois porque a historia está aí e pois aquelo de galeguizar o PSOE, non? É dicir, había aqueles que pensaban... Ramón Piñeiro, que moitos estábamos en contra del. Claro, por eso me refiro, por eso me refería, eu non quise inferir, a ver, eu non quise inferir ninguna sustentabilidade, pero bueno, é evidente que había moito interés en que nos... traballando en él, que sufrimos todas as derrotas, tamén. Non, eu non, vamos, pido disculpas se ofendín a alguén, pero si é certo que agora estamos vivindo un pouco un revival, non? De aquelo de, naquele momento é posible galeguizar o PSOE e entonces metémonos todo aquí que de España e da esquerda española nos vai vir a salvación. Agora hai certo discurso que tamén iba por ese camiño e bueno, pois naquele momento hubo xente que tuvo claro que tiñamos que valernos nós mesmos e por eso se puxeron e se construiu eso, os sindicatos, se traballou nos movimentos de base porque creíase no país e agora, pois, a pesar desos cantos de sirena de que con un goberno guai en España xa non fai falta ser nacionalista porque ese é un discurso que está aí, non? E que está, nos defendemos a autodeterminación, pero imos intentar que esa autodeterminación signifique unha España guai, non? Bueno, pois frente a esas cousas, pois estamos outros e outras pois que creemos nas propias forzas e que temos claro que de fora non vai vir remedio nen esperanza, non? Esa cuestión. Entonces eu pido disculpas, de verdad. Pido si había outras que hubo organizacións nos 40, nos 50, sufrieron cadea, traballaron, pero traballaron dentro. E un dos primeiros que tuvo un gran problema foi Xaime Illa Couto, en Morreu fai pouco, cando no 25 de xullo, fai moitos anos o detuvo a policía política franquista, non? E iso que era abogado da Caixa de Aforros, un catedrático de prestigio, e sufriu moito. Outra cousa é que Piñeiro tuvo aquelas ideas que tuvo que nos fixo daño a todo o mundo, empezando por nós. Totalmente de acordo. Bueno, nos estamos quedando sen tempo, así que damos por fechado. Solamente unha cousa así brevemente. E mirad unha cousa, que a mí justamente eu volvo a dúas cousas simplemente que o das revolucións efectivamente se dará cando se dé e non é total, para estar preparados para dar, senón non se dá. Entón, o que sí temos que facer é estar organizados a todos os niveles da base e tal, e despois hai outro caso que é o da Unión Europea mezclado con todos. Mirad, eu non coincido en alguna cousa que se dixo aquí, eu recordo, igual que a outros que están aquí, e aquí os únicos, pero digo os únicos, salvo algún grupúsculo por aí da esquerda española ou que fora, que defenderon a mate e martillo en contra do mercado común e da Unión Europea, foi o nacionalismo galego. Do nacionalismo galego, non determinado nacionalismo que apoiaron, pero desde sempre, e calquera que colla os textos desde os anos 64 que nace o nacionalismo contemporáneo, en calquera hai determinado nacionalismo que hoxe está representado polo BNG mayoritariamente, donde xa se tiña moi claro o que iba a representar o mercado común, claro, con todas as matizacións que se queira. Eu sempre pono un exemplo. Mirad, hai un libro publicado no ano 78 en onde eran dúas persoas, ese libro estaba feito por dúas persoas que ainda hoxe siguen militando no nacionalismo galego, en onde se decía, por daquela se falaba de mercado común, en onde o mercado común no Estado español
iba a beneficiar única e exclusivamente o País Vasco, o sea, que era o nordeste do Estado, Madrid e Cataluña, os países do Mediterráneo. E o resto é perxudicado. Está escrito aí. No ano 78 é publicado. Pero é algo real. E aquí, por exemplo, eu non coincido, eu creo que ou eu a mellor escoitei mal, cando era todo o do leite, todo o agro, todo eso, nos 70 e tantos, eu non sei quen defendía aquí de que nos iba a perjudicar o mercado común, salvo non sei. Pero sí. Me refiro aquí en Galicia. Me permites, que lea os textos da época. Eu dixen o seguinte e o repito de novo. No que acabas de decir sobre a postura do bloque é verdade e o dixen eu tamén. Eu o que dixen é que, en cambio, no tema do agro, e vai aos periódicos da época e ves as forzas que participaron, eles non lles quedou máis remedio que sumarse todas as demais forzas ao tema do movimento da protesta do agro. Por eso se conseguiron... Se sumaban, pero oportunísticamente non estaban de acordo. Claro, pero eso pasa hoxe. Eso pasa hoxe. Pero vamos a... Unha cousa, eso é igual que se decimos hoxe, vamos a... Hoxe é igual que se decimos, despualmente que podemos defender o dereito á autodeterminación cando sabemos o que están defendendo o dereito á autodeterminación en Cataluña, xa o vemos. Pero outra cousa é... pode ser oportunista ou non, pero se non fora gracias a ese oportunista non tiñamos 100 e pico mil persoas manifestándose na Coruña, porque nós inda daquela non tiñamos capacidade para arrastrar a 100 e pico mil persoas. E en cambio... É que non era 100.000 personas. Sí, bueno, carai, o que din os xornales. Daquela daban esos datos que non se daban. Non los deron os xornales. Claro, pero xa sei, pero daquela se Que foran daban... 50.000. Tamén aquí na autonomía iban en vivo 300.000 personas. Bueno, pero aunque foran 50.000, Seamos... Está claro que temos que facer outra palestra. Vamos a ver. Eu volvo a repetir o mismo. A única forza, eu creo que non hai debate entre ningún de nós, é que a única forza que se opuxo a entrada no mercado común europeo, que o sabemos todos, foi o bloque, foi a única. Ou a NPG xa no seu tempo cando empezou a falar do tema. Eso mesmo. Eso eu creo que eso non hai máis debate ningún. Deixemos a anécdota do tema da Coruña. Eu son das persoas que creo que cando se fala de historia e demais hai que ter moito, eu tería máis, non votaría a todos, hai que aproveitar as súas contradicións. Me explico? Hai que aproveitar as súas contradicións. Si queredes volvemos mañán, ¿eh? Nada, era unha brincadeira. Digo que animámonos ahora ao final, como sempre. Bueno, para rematar xa o acto, solamente dicir que grazas por vir, que a Semana da Patria organizada continúa, esperamos todas o 25 na manifestación da Alameda en Santiago, e recordar que tamén mañá temos outra palestra por Carlos Callón ás 8 na librería Andel de Camelias. Somos galegas por obra e graza do idioma. Moitas grazas por vir e ata aquí.